Concello de Boiro acometerá a reparación da cuberta do Centro Social de Cabo de Cruz. A actuación, cun orzamento de algo máis de 200.000 euros, será realizada con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación. As obras buscan nesta primeira fase darlle solución ás filtracións de auga que teñen as instalacións, debido a problemas estruturais que presenta o inmoble. O proxecto inclúe tamén o arranxo dos accesos e a sustitución das baixantes, completándose a obra coa reposición do falso teito e a reparación da pintura afectada polas humidades. As actuacións ascenden a 203.000 euros, casi 204.000 euros, e que contan ca financiación do Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña. Bueno, na actualidade o centro atópase nun estado de deterioro debido a problemas estruturais, contando con filtracións de agua que impiden o desenvolvemento de arranxos e condicionamento do interior. Bueno, as actuacións que están programadas son a reparación e impermeabilización da cuberta, ese lado dos cubos que favorecen esa filtración de agua. Tamén leva os accesos co levantado da pavimentación e a súa impermeabilización, e tamén a sustitución de canelóns e baixantes de aluminio. E unha vez terminado isto, pois vais a contemplar obras de reparación no interior, non, como a reposición do falso teito ou tamén reparación de pinturas por humidades. Este proxecto forma parte dun programa para a renovación da totalidade dos centros sociais do municipio, nos que despois de moitos anos dende a súa posta en funcionamento apenas se realizaron traballos de mantemento. Entre eles destaca a mellora da eficiencia enerxética do Centro Social de Cures. Outra das obras que tamén están en plazo de presentación de ofertas, que termina o 10 de junio deste próximo mes, tamén son as obras de mellora da eficiencia enerxética do Centro Social de Cures. Bueno, esta é unha obra que ten un importe de 155.000 euros, tamén conta co financiamento do Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña, e as actuacións que se queren contemplar neste centro social sería o cambio de carpinterías para mellorar a eficiencia enerxética, tamén o cambio de cuberta de fibrocemento existente por un illamento sobre forxado horizontal para a mellora do envolvente e o falso teito con illamento, e tamén levará a instalación dun sistema de ventilación con recuperador do calor e tamén a sustitución de luminarias LED. E despois, unha vez terminado isto, vaise impermeabilizar a fachada e tamén outras actuacións interiores, como pode ser o cambio de carpinterías interiores e tamén o pintado de todas as estancias.